Ola, moi boas, benvidas e benvidos un día máis a este podcast chamado Canto Conto. E nada, hoxe estou aquí cunha convidada moi especial que agradezo moito a súa xenerosidade e querer conversar hoxe comigo. Ela chamase Patri López e ela é actual xogadora do Deportivo da Coruña, do Deportivo Abanca, non? Bueno, vamos antes de nada poñer a cabeceira e vamos ao asunto. Queda tanto por cantar. Queda tanto por contar. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola, Patri, que tal? Hola, moi boas, gracias por invitarme. Grazas a ti por vir. Antes de nada vou facer un inciso, non? Como sabes, eu ando no mundo da farándula versus mundo da cultura, entón habrá xente que estará un pouco rollo de buah, e agora traeme aquí unha futbolista, non? Non sei se coñeces esta frase ou se viches algún grafiti destes así en plan irónico de fútbol, que é más fútbol, por favor, con faltas de ortografía, un pouco como meténdose co fútbol, non? E é verdad que hai moita xente que ten prexuízo co fútbol, pero precisamente por iso eu quixen facer esta conversa contigo, non? Entón, gustaríame antes de nada empezar un pouco co contexto, non? Co contexto de ti. Quen eres ti? Porque ti eres de aquí. Contame un pouco de ti. Pois nada, eu son unha rapaza que vive en Melide, son unha persona moi normal, para nada me gusta nin chamar a atención, nin presumir de nada do que teño. Son feliz estando ca miña familia, cos meus amigos, e son feliz xogando a fútbol, que para min comezou como un ocio para pasalo ben, para xogar cos meus amigos, pasar tempo con eles, e agora mismo convertiuse en algo super importante na miña vida e que a día de hoxe fai que seña quen son. E eu debo decir, porque eu estou así un pouco en plan, como dicilo, fenómeno fan, sabes? E dirás, esta pava terá 15 anos, cando xa ten 30, terá... E cada vez que vou a Begondo a vervos, ás veces digo, tía, tes 30 anos, compórtate como unha adulta, sabes? E ti dirás, pero que la pasa esta? Que la pasa? Pásalle que eu cando era cativa, pois soñaba un pouquiño con ser futbolista, pero ao mesmo tempo era algo que vía como un imposible. Entón, verte a ti, por exemplo, ademais que eres de Melide, que somos máis ou menos da mesma zona, verte a ti, ti eres do 2000, ademais, sí, pode ser, ti eres do 2000, joder, e eu son do 92, pero verte a ti, ver a unha persona tan perto, que cumpliu un soño que para min era soño, non? Independentemente de que ainda que eu, o sea, ainda que o Depor xa existira e todo, probablemente por paquete non me ficharía. Bueno, non se sabe. Pero ver eso, ver unha realidade feita o que para min era imposible, cando eu era cativa, para min é... Dios mío, fírmame un autógrafo, sabes? Bueno, despois se queres. Sí, despois aquí hai algo que xa faremos. Entón, eu quero poñer a xente en contexto, porque sí, fútbol, pero máis que fútbol, ti eres máis que fútbol, porque ti pasaches por diversos deportes. Como foi iso? Bueno, pois eu comecei xogando pasei por todas as actividades que ofrecía as escolas deportivas do Concello. Fun a baile galego, a montón, a todas as que había, a patinaxe, a todo. Un día, cando estaba a xogar no parque ao fútbol cos meus amigos, o que facía todas as tardes, acercouse ao meu tonecho, que supoño que o conocerás, pois era o que me impartiu psicomotricidade cando tiña 4 anos. Un día acercouse a min e falou cos meus pais para que un día baixase probar a xogar ao fútbol. Nunca, xa che digo, só xogaba ao parque no fútbol, nunca me apuntara en ningún equipo nin nada, e chamoume para que fose probar ao Cire de Melide. Estiven xogando a categoría de prebenxamín, os 2 anos de prebenxamín e o de benxamín.
bueno, como era fútbol 7, eu iba para xogar cos meus amigos, pero non era nada de que nin que me apasionase o fútbol, nin que soñase con chegar a ser futbolista, para nada. Eu iba a pasalo ben, estar cos meus amigos. Pois outro día fun probar tamén na Escola Ayude, que era outra escola de que non, o sea, ofrecía deportes diferentes que me chamaron a atención, como é o kickboxing, loita olímpica e demais, e pois tamén me apuntei. E o problema que tiven foi que despois sempre tiña, todos os fines de semana tiña o competición de kickboxing ou competición de loita olímpica, partido de fútbol, tal. E ao final pois tiven que decidir e solamente me quedei practicando kickboxing e loita olímpica. Cando tiña pois 8 anos, máis ou menos. Pero si seguín xogando a fútbol sala, que antes non xogaba, cambiei o fútbol polo fútbol sala porque non exixía estar todos os fines de semana xogando, senón que tiñamos partido pois ao mellor unha vez ao mes, unha pachanga contra os de Arzúa ou contra Ordes ou algo así. As mellores pachangas. E nada, despois tamén nesa mesma escola na que practicaba kickboxing e loita, ofrecéronme comezar a practicar tamén esgrima, pois eu a aventura, era fun tamén a practicar esgrima. Nada, o fútbol sala tiño como, bueno, pois se non teño nada, vou xogar a fútbol sala, pero Claro. realmente non, aínda que tivera partido, para min o principal era o kickboxing, a loita e a esgrima, e xa o entrenador sabía e non había ningún problema. Nada, despois, claro, os 3 deportes, pois tamén se me empezou a xuntar que tiña competición de esgrima, competición de kickboxing, de loita. Entonces, pois, deixei a loita, non sei cantos anos tiña agora mesmo, como 12 ou 13 anos, deixei a loita, e solo tiña kickboxing, esgrima e fútbol sala. Despois, a fútbol sala, como a partir de categoría infantil ou cadete non podíamos xogar xa cos chicos, porque eu xogaba solo con chicos, eu cas miñas amigas creamos o Melide Fútbol Sala Feminino e comezamos a xogar a nivel, non sei, se era da provincia ou a nivel autonómico. Eu aí xa tiña excesivamente ocupados os fines de semana, pero dixen, bueno, non pasa nada, outra cousa máis. Unha cousa máis, efectivamente. Pero nada, eso, o fútbol sala seguía sendo algo, pois bueno, se teño un oco, vou. Finalmente deixei o kickboxing, quedeime solo con fútbol sala e esgrima, e cando estaba a punto de deixar por completo o fútbol sala e centrarme só en esgrima, pois foi cando recibín a chamada do Dépor, e ao final cambiáronseme todos os planes e fun ao Dépor e deixei todo o demais. Puf, como dicirlle non ao Dépor? Que bueno, que si podes dicir que non tamén, pero vamos, é que aí deches un dato bastante curioso para min, non? Que é precisamente que dis, ou a ver se entendín eu mal, non? Que ata o momento, máis ou menos, hasta que fundastes o fútbol sala femenino, non? Que sempre xogabas con rapaces, non? Precisamente, o sea, que para min é unha das cuestións principais e o curioso, non? Ademais de como estamos aquí sentadas dúas persoas de xeracións diferentes, que eu lembro cando era cativa, tiña, eu que sei, 5 anos, unha cousa, sí, era moi cativa, claro, a mítica de, por exemplo, a miña irmá dábaselle moi ben o baile galego, tal, era unha crack e estaba apuntada a iso. Entón miña nai, por inercia, dixo, bueno, pois vou apuntar a pequena tamén a isto. Entón eu fun e durei unha semana, e a miña nai xa me vía que non estaba eu contenta, pero ti justa, cheu. Non, o sea, non, a ver, non era o meu, xa está. Non durei, pero miña nai foi moi lista de ver que había outra cousa que me gustaba moito, que era o fútbol. Entón un día colleume por banda e díxome, mira, ti queres ir a fútbol? E eu mireina con cara como de, podo ir a fútbol, sabes? Como de, en serio, ti sabes? Porque vía que eu xogaba cos meus amigos e que me gustaba. E así foi como comecei, pero botei moitos anos xogando con rapaces porque non tiña, é dicir, non había outra posibilidade. Que eu debo dicir, non sei no teu caso, no meu eu debo dicir que houve veces nas que o pasei mal porque ao final hai cousas as que te tes que enfrentar, pero que me curtiu un montón e o sea, pasei non máis ben que mal, non, pero sí que había cousas eu notaba como que
cada vez que arrancaba a temporada, aínda que xa nos coñecíamos e tal, había como un período de adaptación que duraba máis ou menos 15 días, que era como de, yo era un bicho raro, hasta que de repente, cando pasaba ese período de adaptación, xa era de, ya es una más, no. Pero sí que, é dicir, ese ter que como que romper eses moldes, esas... Non, e despois sí que, non sei se ti notaches, pero a medida que avanza o tempo, sí que vai chegando unha edad na que eu sí que notaba que xa había unha diferencia que a mí me costaba moito competir, que era pois que eu quedábame como estaba e eles eran o triple de grandes e así, pero sí que é certo que me chama a atención isto que dis, que incluso eu creo que actualmente esa barreira que rompestes vós, non, de vamos a crear este equipo de fútbol sala feminino para competir, pois no que fora, non, que competir, que, bueno, xa non sei falar, pero ahora é como que hai máis, non? Hai máis propostas, incluso para cativas, que xa hai equipos como tal, que Arzúa ten o seu equipo de fútbol, que Melide, non sei se ten actualmente, estou un pouco perdida. Santiso, en Santiso. O Santiso, efectivamente, Touro tamén, quero dicir, aquí á nosa volta hai polo menos 3 equipos femininos, sí, cada un independente, cousa que antes non era tan sinxelo, e eu lembro de ter compañeiras que tiñan que desplazarse, ou tiñas que ir a Santiago ou así, o máis cerca. Entón, ver como iso evolucionou, non? Ata que te chama o Dépor, e o Dépor nese momento que estaba fundando o equipo, non? Pode ser ou non? Sí, era no 2016 foi cando se creou e andaba pois buscando rapazas, sobre todo buscaba como un mix entre pois futuras xogadoras galegas que en algún momento puideran dar ese salto a outros equipos a nivel nacional, rapazas xóvenes, e xuntouno con outras pois que ao mellor tiñan máis experiencia e nos podían axudar a crecer. Do que comentaches antes, sí que me gustaría dicir que eu afortunadamente que nunca tive ningún problema nin cos meus amigos, nin con nada, porque xa eran meus amigos antes, claro. Entonces aceptábanme tal e como era, e se a mí Sí. me gustaba xogar, eles encantados de que eu xogara con eles. Pero sí que recordo unha mala experiencia xogando a fútbol sala, que, bueno, foi a única que eu recorde, porque eu son así un pouco de ir a miña bola e claro. que dame igual o que Sí. me digan e demais, pero sí que nun torneo de fútbol sala que eu estaba xogando con rapaces, sí que recordo que era, bueno, era un torneo, non sei se era final, semifinal ou o que fora, e que acórdome que lle roubei a pelota a un do outro equipo, marquei un gol, xusto era como o gol decisivo, e o entrenador colleu o rapaz e sacouno do campo e dixolle, botoulle unha bronca de es que tú non volves a jugar porque unha niña non te pode quitar el balón, non sei que. Impactoume, sabes? O rapaz non tiña culpa, ao final se lle chega a quitar a pelota outro compañeiro meu non houbese pasado eso, sabes? Eso sí que foi algo que a min me quedou así un pouco máis marcado, pero xa che digo, foi o único que recordo así llamativo. Sí, porque ao final moito se fala dos rapaces en sí, pero que ao final os adultos propiamente sí. Somos os primeiros, é dicir, moitas cousas que suceden non é que os cativos, as cativas sexan dunha maneira, sino que estamos recibindo unha educación que nos condiciona, non? Nese aspecto, de feito, eu moitas cousas cas que soñaba, non? Pois gustábame o fútbol, pero ao mesmo tempo sabía que o mero feito de que me gustara o fútbol xa era sinónimo de bicho raro, cousa que a día de hoxe xa non se ve tanto así, gracias a Dios. As cousas considero que hai moito camiño por facer, pero que se fixo un camiño que eu pois doume por contenta, porque veño do que veño, pero era como que automáticamente, por exemplo, ti eras de xogar ao fútbol nos recreos e así. Sí, sí. A mí pasábame igual. Eu empecé a xogar ao fútbol, entre outras cousas, por socializar, para que vexas como é a cousa. Eu teño unha irmá e teño un irmão, e o meu irmão, pois, como se aburría, dicíame, ven xogar comigo. Entón, por inercia, empecé a xogar con ele e empezoume a gustar bastante. E despois no patio do colexio empecé a xogar cos rapaces, pois porque non me daba moito cos rapaces. Era un tema de empatía, non era outra cousa, sabes? Elas estaban a unhas cousas que igual a mí non me interesaban tanto, e eu dicía, bueno, polo menos aquí xogo e tal, e é o que dis, ao final creas pandilla e así. E no xeral eu debo de decir que, é dicir, os atrancos que eu tiven que superar foi máis de, pois eso, de ter que escoitar cousas na grada, de que te miren un pouco raro, pois, la niña del equipo de turno, sabes? É que a máis normalmente, non sei no teu caso, pero no meu, sí, era eu sola. Eu era a única tamén.
Entón era ese rollo, porque cos meus compañeiros era que sí, como que ao principio, e ás veces porque tamén é eso, estamos socialmente tan encaixados, non? Naquela época era moi de las chavalas esto e los chavales esto outro, como nos van empapando diso, é como que ti tes unha configuración, por eso eu dicía, son eu que son rara, soy rara. Entón, como soy rara, pois gustame o fútbol, pois son rara, teño un estigma, sabes, e é rollo de, por que tes que ser rara? O sea, que ten de malo? Sabes, ese rollo de, é un deporte de homes, é un deporte de, é rollo de, hai que romper moitas cousas hai que romper aquí, non? Sí, bueno, é que ás veces parece que sí que imos a mellor, pero realmente imos ou parece? Parece. Porque claro. Ainda hai uns días estiven cunha mamá a verdade non sei cantos anos ten o neno, pero sei que vai ao colexio e que pois debe ter como 6 ou 7 anos, porque recordo que era pre-Benxamín, e decíame que a principio de curso que había unha rapaza na súa clase que quería xogar ao fútbol e que os nenos lle dicían que non podía xogar ao fútbol, non o deixaban xogar con ela no patio do colexio, e que tiveron problemas, obviamente. Esta nai tiña un neno e que tivo que ter unhas conversacións con el para explicarlle que a nena podía xogar igualmente con eles. Pero por eso digo que imos ou parece, porque sí. Hai veces que pensas que os nenos ahora pues, que xa van entendendo mellor esas cousas, pero ás veces só parece, non é que realmente seña así. Eu creo que imos no sentido de que hai cada vez máis posibilidades, hai máis infraestructura, hai, sobre todo, referentes. Porque eu lembro, quen eran os meus referentes? Macai, Pandiani, sabes? Ata que empecé a descubrir que existía o fútbol feminino, Vero Boquete, estas cousas. Pero é que os meus referentes sempre foron homes. Porque era o que eu ia ver. Ademais, é o meu equipo, pois xogadores do meu equipo. Punto, xa está. Eu a día de hoxe teño outras referentas, por decirlo de alguna maneira, porque para min é rollo de que guai ver rapazas indo a Begondo coas camisetas que queren sacar unha foto con vos, que esas cousas molan moito, pero sí que é verdad que non é ni moito menos é o que digo eu, avanzouse moito, pero queda moitísimo por avanzar, e eu insisto, de onde saca a rapazada esas cousas? É algo que nace inerte da rapazada ou é que de algún xeito o están recibindo? Efectivamente, porque eu dubido que calqueira neno, calqueira cativo, porque sí, da nada, saque esas historias, non? Entón aí é onde os adultos nos temos que preguntar moitas cousas e que papel xogamos nós nisto, non? Entón aí hai moito que facer. Entón, hai algo que relacionado un pouco con isto, que é precisamente o fútbol, que é eu creo que é un dos deportes que máis estigma ten, non? Porque é como que é o que che digo, por exemplo, eu cando comecei era automáticamente por gustarche o fútbol, xa automáticamente levabas unha serie de etiquetas detrás, non? Marimacho, toda a santa vida tiven que escoitar iso e unha serie de moitas movidas máis, que non vou poñer aquí a enumerar, xa a xente xa sabe. Entón si te gusta porque te gusta, si non te gusta porque non te gusta, porque eu agora de adulta cada vez que fago alusión ao fútbol ou así, e incluso moitas veces non me corto e dentro do meu perfil artístico pois fago alusión e tal, porque é algo que forma parte de min, sinto moito e que me deu moitas cousas, porque non todo no fútbol, sabes, o fútbol está estigmatizado, pero o fútbol quitando a un lado todas as cousas negativas do fútbol, é un deporte, como me podería gustar o baloncesto, o badminton, ou o que fose. En este caso a min gústame o fútbol, gústame practicalo, o sea, me gusta este deporte e non atopei iso noutras cousas, non? Pero quero preguntarche, que atopaches ti no fútbol, non? Ademais, ti, unha persoa que estiveches practicando esgrima, que tamén é algo que me mola moito ver. Non me vexo eu facendo porque creo que sería a persona máis torpe del mundo. É probar, todo é probar. Pero a mí atraeme moito, digo, como mola esgrima? O sea, eu vexo e digo, mola mogollón. Entón, e ademais, conseguiches cousas, porque ti títulos, cosas conseguiches coas cousas que practicaches. Quero dicir, non era rollo de, bueno, sí, se divertía e lo pasaba bien, que obviamente, moi bien, punto de partida, pero ademais, dabaslle xeito. Son competitivas. Sí.
Pois nada, xa che digo, eu xogaba ao fútbol para pasalo ben cos meus amigos. A min gustábame estar con eles, se tiña que botar unha pachanga, botábase. Se había que xogar ao escondite, xogaba, o que fose. Non era que... Eu non me vía sendo futbolista, sendo sincera. Eu iba a xogar ao fútbol cos meus amigos para pasalo ben, simplemente. Claro, despois, máis adiante, unha cousa é xogar ao fútbol nas escolas deportivas do concello, Claro. e outra cousa é xogar ao fútbol nun equipo profesional que o trato é espectacular, que te coidan como se foras un diamante, entrenar en campos de erva natural, a que non lle gusta poder xogar os partidos nun campo de erva natural, que che non ter que ir lavar a roupa de xogo Buah. na casa. Sí, uf. Esas cousas que son detalles profesionais que... Sí. Pois claro, que era moi difícil rechazar esa opción. Eu xa conseguira prácticamente todo o que se podía conseguir no resto de deportes, pois quería vivir unha nova experiencia. Dábame igual... Non é porque fose o Depor, se chega a ser o mellor... Bueno, ou si foi porque fose o Depor, pero... Non sei, apetecíame vivir cousas diferentes. Claro, podía ser outro equipo profesional. Sí, eso, efectivamente. Claro. Jova, é que precisamente aquí é onde... Estou mirando a chuleta, vale, xente que me está escoitando, porque teño aquí unha chuleta. Claro, quero que me contes un pouco como foi o asunto da túa chegada ao Depor, non? Cal foi a túa experiencia? Porque ademais é iso, ti chegaches cando o equipo se formou e precisamente actualmente sigues no equipo, entón ti viviches moitas cousas moi preciadas, o sea, viviches los buenos e los malos momentos. Sí. Entón un pouco como foi eso? Porque viviches que debeu ser la leche, o ascenso a primeira, bueno, ascenso, a chegada e o ascenso a primeira, ese primeiro ano en primeira, que a mí ainda me explota a cabeza, con iso explota a cabeza, pero viviches tamén os momentos amargos, entón un pouco, cal é o teu, non sei, a tua experiencia, o teu balance con isto? Bueno, eu creo que o fútbol, como a todo na vida, trátase de disfrutar, é que cando estás arriba, o de que hai que vivir o momento, é que é verdad, porque non sabes cando se che vai poder escapar da man iso. E cando vas ter que pasar por esos malos momentos, pois de como foi o ano do descenso, ou o ano pasado que non consigues volver á primeira. Entón, pois, nada, ao principio, os primeiros días estaba super nerviosa, porque dicía, pero como pode estar eu aquí que xa deixara de xogar ao fútbol, só xogaba ao fútbol sala de vez en cando, e como puiden chegar eu aquí se non teño nin idea, o resto das miñas compañeiras levan anos xogando ao fútbol, e eu, bueno, un pouco perdida, non sabía nin onde colocarme, porque claro, ainda por riba, viña de xogar ao fútbol sala, que xogan 5, de cando estaba no Cire de xogar 7 ou 8, xa non me acordo cantos éramos, e de repente nun campo grande xogando 11, os primeiros días perdidísima, non sabía. Pero bueno, ao final fume adaptando, eu era, paso sempre super ben entrenando, paso ben cas miñas compañeiras. O ano do ascenso foi espectacular porque xa, bueno, durante a liga, pois ao mellor ganábamos, a verdad que éramos bastante superiores, ganábamos 7-0, 5-0. Empezamos o primeiro partido empatando a unos na casa contra o Lugo, que foi un pouco de baixón de, claro, bueno, de baixar calma a terra, que sí. o mellor ainda non é desta vez. Pero bueno, por sorte a terceira foi a vencida, o play-off de ascenso, os nervios a flor de piel en todo momento, que marcabas un gol e xa parecía que ibas celebrar máis que o propio ascenso. Sí. Cando fomos a Canarias ao partido de volta, íbamos con marxe de creo que quedáramos na casa, non sei se 2-0 ou algo así, e íbamos como tranquilas de, bueno, por ahora estamos en primeira, non o vayamos perder, pero empezou o partido e non sei se nos 10 primeiros minutos xa marcamos 1 ou 2 goles e xa foi como a locura total. Bueno, despois o que veu despois, espectacular. O primeiro ano en primeira é que non o críamos. O primeiro partido foi contra o Español na casa e dicíamos, Sí. Bueno, a ver,
a ver se empatamos, se conseguimos algo. En ningún momento pensamos que íbamos facer a temporada que fixemos. Íbamos a cada partido dicindo, bueno, a ver se lle podemos ganar a este, tal, veña, va. Pero espectacular. O ano ese primeiro ano, empatamos o Barça a ceros na Copa da Reina. Certo, sí, ese partido, que infarto de que partido. nos marcaron a falta Sí, de sí. 20 segundos para ir aos penaltis. Pero como sufriron, que eu estaba rollo de, buah, a que vamos a penaltis? Eu Que o toda Barça, contenta. que o Barça che celebre un gol Como así? no último segundo da prórroga, como se acabara de ganar a Champions. Bueno, eso xa son recordos que che quedan para sempre. Sí. Eu neste caso celebraba as paradas, porque, a ver, é que estaban aí que eu decía, madre mía, a ver se con sorte imos a penaltis, porque a penaltis, claro, da igual, por moi Barça que sexas, os penaltis son moi traicioneros. Sí, ademais recordo que Sullastres, que era a porteira que estaba Sí, xogando ese sí, partido, sí. e que estaba parando todo, Sullastres é moito. Tiñamos Dios. claro que algún penalti iba a parar, pero bueno, desafortunadamente non chegamos a eles e perdemos, pero é que ao final a vida é eso, son experiencias, momentos que se che van quedar grabados sempre. O ano que descendemos, é que aínda descendendo pasábamolo ben entrenando. Sí. Desfrutábamos do momento, porque sabíamos que o mellor ese ano se nos acababa. Hai que saber valorar, que además que estás nun equipo que te estáte valorando a ti, valora a ti tamén a él, valora cada entrenamiento, esfórzate por dar o mellor e por conseguir non descender nese ano, pero bueno, este ano outra vez conseguir ascender, sabes? Non moito máis. Claro, o que sí que vemos agora, que, bueno, eu creo que é bo síntoma, igual é unha lectura equivocada, que é, claro, agora segunda xa non é, o sea, segunda é cada vez, e máis cada fin de semana, o sea, se me dá a min infarto cada vez que vexo a clasificación, non quero saber a vos, que estando como está, o sea, está... para a xente que diga, de que falan estas, que eu non sei, nin sigo, sabes, nin sigo fútbol nin nada, que basicamente ahora mesmo temos unha segunda división feminina con equipos moi competitivos, que non é aquí, non é un paseo isto, non, aquí hai, o sea, hai moita competición, o sea, Sí. moito, o nivel está mellorando cada vez, ou é a Sí. sensación que me dá. E ademais, o bo, bueno, depende polo lado que mires, pero bueno, o bo para o fútbol feminino é que esta división que se creou este ano nova está sendo super igualada, que mira, nós hai 2 xornadas íbamos primeiras, podíamos deixar o Eibar a 6 puntos, e agora equimos cuartas, creo que estamos a 2 ou a 3 do Barça B, que vai primeiro. É que en ningún momento te podes confiar, No. empatamos contra as últimas, todos os equipos están aí e ao final... Para os espectadores é o bonito, que non se Sí. sepa hasta o final o equipo que vai conseguir ascender, os que van descender. Para nós é un pouco sufrimento e agonía, Claro. pero ao final tamén fai que te esforces máis, que mellores tanto individualmente como colectivo, porque exíxeche moito esa situación. Entonces eu creo que eso é moi bo para o fútbol feminino. É que eu digo, eu como persoa que vos sigue e tal, eu digo, que eu o sea, eu vivo casi como si me foran, sabes? Non sei, porque é eso, que como que eu a vos teño vos moitísima estima, o sea, ti dirás, pero que di esta que non nos conoce de nada? Porque da igual, sodes as miñas referentas, sodes un equipo que a miña nena de 5 anos fliparía, non? De saber que algún día vería un equipo do Dépor de mulleres, sabes? Entón, claro, xa che digo, cada fin de semana estou aí, rollo de, Agónico. si podo ir a Begondo, vou, que vou moitas veces a Begondo. De feito, calqueira día vou ter que ir cunha camisa de fuerzas, porque é así un pouco agonía algún partido e se vive, se vive. Entón, eu sempre que vou a Begondo. Cando xogades fora, si se pode ver, vexo. Cando non podo nada das dúas, pois porque non se televisa ou porque eu ás veces sí que me pilla traballando, que a xente ha de pensar que estou aquí e tal. Sí que me pilla ou viaxando ou así, estou pendiente de como quedaron, Dios mío, madre mía, sabes? E se eu vivo iso con tanta emoción, tanto iso como a clasificación, como se move a clasificación todas as semanas, non quero saber vos que estades dentro, que aí é onde vou, que ao final é, sí, que lo disfruto, que todo o que tú queras, pero que é o voso traballo, é dicir, aquí é onde vou eu.
E gustaríame que me falaras disto, porque sí, fútbol, que bonito, que non sei que, igual que, ai, cantar, que bonito, non sei que. Entón, que temos en común ti e máis eu? Ti dedicaste a algo que dunha maneira ou doutra estás exposta ao público. E eu, o sea, tanto o fútbol como o cantar, precisamente como, que bonito é marcar un gol e celebrar, sabes, ese rollo de que te aplaudan al salir al campo, que te aplaudan al acabar unha canción, eso é precioso. Entón a xente queda así co rollo de que bien vive esta peña, sabes, que anda viajando dun lado para o outro, que maravilla que le aplauden, que non sei que tal, non sei canto, pero que ao final é unha profesión. Entón, sí, ten momentos moi bons, tamén ten momentos malos, pero sobre todo hai un esforzo moi grande detrás. E gustaríame que, de algún xeito, compartir ca xente que nos está escoitando cal é a realidade da túa profesión. É dicir, que sí, que ten os seus puntos de gloria, pero tamén ten os seus puntos de sacrificio, de escollas, de momentos pois igual máis difíciles de levar. Entón, como é iso? Como é a túa vida profesional de futbolista nese aspecto? Bueno, eu sempre digo que me sinto super afortunada de poder traballar do que realmente me gusta, de disfrutar con elo. Pero sí que é certo, como ben dis, que hai momentos, sobre todo, nos que tes que renunciar a moitas cousas que ao mellor outra persona, pois, sen duda escollería esas outras cousas, pero ao final tes que valorar que é o que queres, que é o que de verdade vai ser bo para o teu futuro, digamos, con que vas disfrutar máis a longo prazo. Pois, se teño que cuidar a miña alimentación, pois cuido, porque sei que de verdade eu traballo co meu corpo, non me podo descuidar. Ao final o noso corpo é o máis importante para un futbolista, porque se non estás ben non rindes. Pois teño que cuidar a miña alimentación, pois coido, porque sei que de verdade me vai axudar. Que un día non podo quedar cos meus amigos, que non podo salir de festa. Unha balanza, que pesa máis? Poder ir disfrutar dun partido, xogar o partido, ganar o partido ou salir de festa. Bueno, pois hai momentos para todo, non? Cando teño un fin de libre, pois como non vou salir cos meus amigos? Pero hai outros momentos pois que tes que renunciar á alimentación, ao descanso, que é tamén moi importante, a momentos cos teus amigos, ca tua familia, pero que ao final a min compénsame todo eso pois é que me gustame sudar, Así que compénsame todo. Eu paso moi ben xogando ao fútbol. Teño que valorar que realmente son moi afortunada de poder facer eso. E ao mellor un despiste bótame fora. Claro. Non me podo permitir nada. E sobre todo que, alén do... É que non sei como dicilo... Iba a usar a palabra espectacular, pero tampouco é a palabra, non, pero alén do que poda impresionar, non, pois iso de, sair a un campo, ai, que guai, que non sei que están te televisando, están te aplaudindo, tal, non sei que. É iso, que ao final non deixa de ser o teu traballo e tes un compromiso, sabes? É dicir, a min pásame moitas veces, non, nos concertos, que sí, cando subo ao escenario e empezo a cantar, olvídome de todo, pero ata que non chega ese momento, sobre todo cando estou en épocas de máis estrés ou si estás... É dicir, porque o estrés, que vos tamén pois tedes certa presión e hai que lidiar coa presión. Eu tamén teño presión. Por exemplo, para min, eu como son moi obsesionada de Dios, se teño que cancelar un concerto, sabes? Porque é un marrón, sabes? Non é unha risa. O sea, que se o tes que cancelar, cancélalo. Se ti se enfermas e non podes xogar o partido, non vas ir enferma a arrastrarte polo campo. O sea, as cousas como son. Pero ao final tes certa presión. Non, e como teñes un pelín de ansiedade ou algo, o sea, tamén hai que lidar con esas emocións e lidar con esa presión que temos, non? Que ao final non deixa de ser unha responsabilidade. Todos os traballos teñen a súa responsabilidade, pero os nosos tamén. E sobre todo, bueno, eu creo que no fútbol se ve bastante claro que todo o mundo é entrenador. Todas as persoas que están na grada, todas as persoas que están vendo o partido... Gracias por abrir ese melón. Todas as persoas que están vendo o partido pola tele, todos son os mellores entrenadores do mundo, ese pase daría no perfecto, aí tiraría porque tal. E tes que saber tamén lidiar con eso de, pois, ás veces... Bueno, no caso do fútbol femenino non se ve tanto, pero no fútbol masculino estou seguro que hai xogadores que ao mellor fan un mal partido e non queren nin abrir as redes sociales. Sí, porque é mellor que non as abran. Porque a saber o que están dicindo deles cando
bueno, pois igual ti tamén tes un mal día no teu traballo que seña, pois, por poñer un exemplo, un albañil, pois non puxo ben unha tubería ou non sei. Claro, E non pasa nada porque nadie o está observando cunha lupa, sabes? claro. Pero no caso pois dos futbolistas con toda a exposición que ten, pois é que estamos sempre aí, que pasa algo e xa ven un ca pistola que... Que sabes que pasa? Cando faz algo e máis de cara ao público, que se fai, o sea, é ao vivo, faise no momento, vale? Non podes enmendalo no sentido de ti pos mal unha tubería e aínda con todo o que supoña de que tes que igual non vas gañar os cartos porque vas ter que poñer cartos do teu bolsillo para arranxalo, pero podes arranxala. Sí. Ti non podes dicir, espera, vamos volver a xogar o partido outra vez. Espera, volvemos ao minuto 30 e a ver que pasa. Quitamos 2 goles en contra, sabes? Nun concerto igual, O sea, nun concerto no momento no que mete la pata, que pode ser inadvertido ou pode ser catastrófico, a pata metida está. O sea, non hai... O mellor que che pode pasar é dicir, a ver se isto non queda grabado en ningún lado. E só presencian a xente que está aquí, que poder ser se son 3, mellor que sexan 3.000, non? Pero sí que isto, bueno, eu quero facer unha reflexión sobre isto e ti tamén, se queres disme pasa a palabra, vale? O tema de que hai moito adestrador suelto. Eu só che digo, a última vez que fun a Abegondo, xusto viña un colega tamén, non? Entón eu na primeira parte, bueno, cheguei tarde, menos mal que eu non xogo o partido porque senón non é impresentable. Cheguei tarde e tal, e sentime no meu sitio, vale? Entón, claro, eu, como moitas veces vou soa e así, estou rodeada de xente descoñecida, que tamén dirán, la loca esta, porque estou, vamos, ali berrando, que eu digo, vanme botar calqueira día. Pero a mí non se me ocurre poñerme, é dicir, eu como moito digo, vamos, veña, tal, non sei que. Pero non se me ocurre poñerme a decir, a ver, ti, pasáchela mal, ou non sei que, sabes, quen son eu aquí, a adestradora. Pero sí que eu tiña unha persona ao lado que estaba todo o rato así, facendo comentarios, claro, es que mira, es que non está bien colocada esta, non sei que, claro, es que eu pensando, pero, ademais, é dicir, se eu fora ignorante de todo, pois aínda calaba a boca, pero é que eu algo desto sei. Sabes, o sea, non son entrenadora, pero algo desto sei. E eu vía que todo o que estaba dicindo non tiña sentido ningún, sabes? E entón eu estaba así, rollo de, moito UEFA Pro por aí. Entón na segunda parte xa me fun sentar co meu colega e eu, Dios, é que me estou poñendo dos nervios, yo non podo con la gente UEFA Pro. Sabes, que se dá a casualidade, con todos os meus respetos, que moitas veces son señoros, que veñen a explicarnos como colocarnos no campo, porque nosotras non sabemos, hijo mío, non sabemos, me tienes que venir tú. Entón moitas veces, tanto aí, como nas redes sociais, que se eu me poño enferma, vendo a veces comentarios, non quero saber vos, sabes, quero pensar que un pouco sodes intelixentes no sentido de decir, me voy a gestionar isto de alejarme desto, porque entrar niso é moi complicado, porque hai cousas ás veces que lees que dan moita rabia, non? E eu, de verdade, digo, cuánto UEFA Pro suelto no sentido de ti que sabrás. Sí. Ti que sabrás, é que non sabes. Entón, claro, ata que punto, non sei como levades o tema das redes sociais, ou si, bueno, imagino que cada quen as levará a súa maneira, pero non sei, ti como ves iso, ou que intentas facer, ou non sei, para que tamén a xente tome conciencia de que, vale, basta con non mirar, basta con non facerlle caso, pero todos aquí temos a nosa responsabilidade, non? Ás veces é moi sinxelo, desde mi perfil de Pepito de claro, é que eu así tamén, porque eu con a cara descubierta, sabes? Incluso no meu perfil público de artista, podo deixarche un comentario de vamos Patri, pero tamén che podo deixar un comentario de Patri, menudo partido de onte, bla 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 bla, e tanto, o sea, estou facendo a cara descubierta, pero bueno, cun perfil anónimo, venga, aquí todos nos sumamos a la fiesta, non? Entón, ti como ves eso? Como lo gestionas? Bueno, afortunadamente, entre comillas neste caso, o fútbol feminino non ten tanta repercusión como o masculino. Ahora é certo que sempre atopas despois dun partido nos comentarios do resultado ou de calquera outra cousa que poño Depor, es que por eso non tenía que haber equipo femenino, comentarios dese estilo.
de que, claro, es que las chicas, no sé qué. Pero, sinceramente, é que canto máis bombo lle das, peor. Sí, sí, Porque sí. veñense arriba Sí, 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 é sí. peor. Entonces, eu casi nunca miro. As miñas redes sociales son silenciosas. Sí, sí. Nunca poño nada, nunca... Pero que tampouco miro. Miro o que me importa, pois... Se quero estar informada sobre algún tema no Twitter ou se quero ver as fotos que suben meus amigos e demais en Instagram, pero métome moi pouco en polémicas e prácticamente non as uso. Non, e o mellor que podes facer é non... o sea, non... Porque ao final é iso, é como botarlle, é como intentar apagar o lume con gasolina. E de feito, o sea, a mí o que me chama a atención é sempre, pois podes atopar, pois, bueno, haters ou tal ou cual, pero ás veces a min algo que me chama a atención e tamén me entristece que moitas veces moitos comentarios negativos non son precisamente de xente que en teoría é do meu propio equipo, non? Que eu digo así, Sí, sí. con amigos así, can quere inimigos. De feito, aquí un matiz, non, sempre a eterna rivalidade. Non, Dépor Celta, Celta Dépor. Claro, eu sei que moitas veces, claro, a ver, que queres que che diga? Eu son do Dépor, porque, o sea, non vou mentir, sabes? Son do Dépor. Pero eu teño muchísimos amigos del Celta, son así un pouco a cliché, pero é verdad, sí que vexo que algunha vez de eu publicar cousas do Dépor, que hai xente que me empeza a deixar de seguir, entendo que algúns, porque dirán, xa está esta co fútbol, e outros dirán, joder, do Dépor tiña que ser, non? Pero sabes, é ese rollo de decir, joder, tío, que é fútbol, punto, xa está, é que hai que relativizar, sabes, e non tomalo tan a peito e jova, si o sigues porque che gusta un equipo e porque tal, jode, anima o teu equipo, vale, anima e non metas cizaña con cousas que por sorte a xente pois relativizará a maior parte da xente, pero non sabes como esa persoa lle pode estar afectando, si é que o chega a ler, sabes? Porque tanto pode pasar e non ler nada, como pode ler o teu comentario. E non sabes ata que punto lle podes estar facendo daño. É que seamos públicos non quere dicir que nos poidan enviar ese tipo de mensaxes. Efectivamente. É que isto, aquí, realmente hai moita tela que cortar, pero eu deixo así, deixamos esta reflexión ao aire e apelamos a que la gente se vuelva civilizada, non? Porque isto si só fora no fútbol, non? Sí, sí. Eu de momento non me queixo, pero non o vou dicir moito porque non vai a ser que de repente empecen a aparecer haters de debaixo das pedras, que igual a raíz de facer así un podcast, pois me gano muchos enemigos, pero seguro que tamén amigos por aí. Vale, hai outra cousa pola que che quería preguntar, que é a túa posición no campo. Que é moi... non vai ti, posición de que? A túa posición no campo, actualmente, o sea, actualmente, sí, dime ti, a ver, a túa posición no campo. Bueno, este ano estou sendo máis lateral dereito. Bueno, a Irene gustalle ter como mínimo 2 xogadoras por posto e que señan como máis ou menos, entre comillas, postos fixos para que pois se tes un posto fixo, pois podes te centrar máis en corrixir os aspectos que ao mellor son máis débiles e fortalecer aínda máis os vos. Case, pois, tes varios postos que ao final non sabes ben a que atender. Pero ao longo destes anos pasei por prácticamente todas as posicións, dependendo do entrenador que estivese, lateral dereito, esquerdo, teño xogado tamén de media punta, extremo esquerdo ou dereito e dianteira. Cal é a que máis me gusta a min? Esa es la que yo quiero saber. No, bueno, dá un pouco igual. Claro. Sí que é certo que como a que desfruto máis se son extremo ou dianteira porque me sinto como máis libre porque sei que non defendo ben, sei que é unha debilidade miña e entón cústame máis, pero tamén me gusta ser lateral e poder correrme toda a banda para arriba, estar abaixo e volver a estar arriba, entón pois dá un pouco igual. Se teño que escoller o mellor, pois eso, algo máis arriba, pero bueno, dame igual, adapto-me ao que seña. É que eu debo dicir que eu cando comecei, como
suele pasar en moitos equipos mixtos, non? Que la chavala de delantera, que es donde, sabes, la niña la ponemos de delantera, que es donde menos estorba e a ver se marca algún gol. Entón xogaba de dianteira. Bueno, eu facía o que podía, nun partido marquei un hat-trick, nin tan mal e tal, pero despois xa cando medrei así empecé a xogar na banda, porque claro, como corría, dicían, está pa la banda porque está corre e tal. E empecé a xogar na banda e claro, sempre me gustou posicións de ataque, sabes? Eu tamén, viva la banda, tal, inda por riba, poder ser dereita, porque eu son diestra, e pa min, isto de ter que usar a outra perna, yo lo llevo mal. O sea, de fútbol profesional, fútbol amateur, non me pides esforzos así tan grandes. Pero cando xoguei en equipo femenino por primeira vez aquí en Arzúa, claro, ao final, pois hai que repartir a xente en posicións porque non sobra, o sea, para atacar quere todo o mundo, para defender non quere nadie. Entón empezaron a poñer de lateral izquierdo, o sea, sí, de lateral izquierdo eu. A ver, o adestrador, eu poñeme onde chiqueiras, pero defender mal, izquierda peor. Empecé a coller o gustillo, porque empecé a ver o rollo de que, claro, non está tan mal isto, porque se pillas o tranganillo a defender, e despois tamén podes claro, atacar. O sea, podes correr a banda toda e tal. Empecé a coller o gustillo hasta tal punto que despois xa non me gustaba xogar arriba, si tal. Al final todo é cuestión de... Pero bueno. A min é indiferente. Agora xa me acostumbrei a xogar de todo, así que... É que é eso, Bueno, eso está guai, cando unha persoa... É dicir, cando poden tirar de ti para moitas posicións, eso tamén di moito de ti, non? De que te adaptas a lo que te pongan, non? Sí. É un pouco así, para ir pechando, e así modo balance, non sei, este ano como estás vivindo e como ves ou que esperas do futuro, non sei, esas cosas. Bueno, creo que está sendo unha temporada ilusionante, que rematamos a liga, bueno, a temporada de inverno, entre comillas, líderes, e actualmente pues tamén imos aí en cabeza, falando así un pouco como colectivo, moi ilusionadas de que a ver si este ano conseguimos ese ascenso. Individualmente, pois a verdad que, bueno, obviamente gustaríame contar con algún minuto máis, que non estou tendo esa oportunidade, pero eu sigo disfrutando moito entrenando, síntome moi incluída no equipo. Ao final tamén o fútbol, ao ser un deporte de colectivo, só poden xogar 11 no campo e hai que saber asumir tamén o rol que ten cada unha. Eu considérome que este ou non no campo, creo que son unha persoa importante para o equipo, que o vestuario sinto que me quere, que confía en min, que cando ten algún problema, pois tamén o ser unha das persoas que máis tempo leva no equipo, pois acudo a min para ver se yo podo solucionar, e síntome afortunada e ao mesmo tempo orgullosa de min de ser alguén importante para o equipo, xogue máis ou xogue menos, pero sobre todo estou contenta porque desfruto entrenando, desfruto o meu día a día e sigo me sentindo moi afortunada de poder estar onde estou. Que bonito. E, jova, así por último, non sei, vale, falábamos así retomando o inicio da conversa, non, do tema do fútbol feminino, que, bueno, teño aquí apuntado na libreta fútbol feminino, entre comillas o de feminino, porque ao final andamos sempre con esa etiqueta detrás que, o sea, o fútbol é fútbol, sabes, todos podemos xogar a él, sabes, pero bueno, que ti como futbolista profesional, como ves, o sea, como crees que estamos e que consideras, non? Que cambios consideras ou que che gustaría que cambiase, pois cuanto antes mellor, que sabemos que hai cousas que non van cambiar dun día para outro, pero non sei, situación como ves e que che gustaría que cambiase? Pois volvendo un pouco tamén ao que comentei antes, eso de que se parece ou se realmente se está cambiando algo. Sí que é certo que cada vez hai máis equipos que apoian pois, o fútbol feminino. Cada vez os equipos apostan máis por equipo feminino, pois cada vez invírtese máis nel, promocionase máis. Agora DAZN,
voto a todos os partidos da primeira Iberdrola, pero sí que é certo que queda moitísimo camiño por percorrer agora. Aínda, perdón. As rapazas agora teñen referentes, Alexa Putellas, doble balón de oro, cada vez hai máis marcas que queren a súa imaxe para promocionala, aparece nos periódicos algo que era imaginable poder ver a Alexia Putellas na portada do Marca, na portada do As, de periódicos de tirada nacional importantes, pero realmente hai equipos que están aí e seguen sen apostar por seguir aí. Co convenio profesional que se creou o ano pasado, Sí. Daban como un prazo de, creo que eran de 3 anos, para que todos os clubes que estiveran en primeira división, pois un exemplo do convenio, que dispuxeran de un campo de erva natural para poder xogar os partidos, e deronlle un plazo de 3 anos, e ademais aportaron axudas para que isto fose así. Sí. E hai equipos que parece que non queren que isto se faga, que non lles convén por presuposto, supoño, ou non sei, e que van pasar os 3 anos e van seguir aí sen cumplir claro. co convenio. Síntome moi afortunada de estar no D, porque é un equipo super profesional que, aínda estando segunda, nos coida como se fóramos de Champions League, pero hai equipos en primeira que realmente non teñen esa profesionalidade. É por iso que tamén moitas das miñas compañeras elixen pois descender unha categoría e estar nun equipo que de verdad, o sea, os tratos que temos son exquisitos. Hai equipos de primeira que non son nin a mitade do que somos nós. Entonces, é que non sei que responder se parece ou si... Claro, pois eu creo que tanto abrimos como pechamos con esta reflexión que me parece moi boa, non? De a cousa está cambiando ou só parece que está cambiando. Pois aquí deixamos o interrogante e agardo poderme sentar contigo novamente daqui a 2 anos ou así, sabes? E falar, ojalá dicir, ai que ben, que as cousas están cambiando de verdad, non só parece. Espero que sí. Sabemos que non vai ser así tan fácil, pero dende logo que o importante é que fagamos o que este da nosa man e que a xente colla conciencia das cousas. Tanto a xente que sigue o fútbol, que eu quero convidar a que lle deades unha voltiña á cabeza a hora de eso, de non somos UEFA Pro, hijo mío, non somos UEFA Pro, no, eu non teño títulos, eu non o teño, e ti non o tes, pois igual non sabemos de que va la vaina para ser adestradores, pero tamén a xente que, pois que igual é de outros mundos e o fútbol lle dá absolutamente igual e tal, pero bueno, valorar que hai aquí, que temos unha riqueza moi grande, un talento moi grande de mulleres profesionais dedicándose a isto e que se queren a dedicar a isto de verdade nas mesmas condicións ao final, que cando se fala das mesmas condicións todo o mundo di queredes cobrar unha millonada e non xerades a mitad, que é un pouco o argumento de quinto de primaria. Non estás entendendo nada do que estamos reclamando, pero bueno, é iso, o que dis, de ter un trato guai, de poder xogar en campos óptimos, de que se aposte un pouco por vos, non? E nada, para despedirnos da xente, se queres comentar algo máis. Nada, animar a todas as rapazas que de verdade queiran xogar ao fútbol, que fagan, que non se deixen amedrentar polo que dirán, nin por nada externo, senón que solamente se centren en facer o que a elas lles guste e desfrutar do fútbol, que todos temos dereito a él. Aí está, animádevos, porque se nós combatimos vento e marea, ahora a diferencia é que nós estamos con vos para axudarvos a lidar con todo iso. Así que nada, ata aquí, despedímonos. Moitísimas grazas, Patri, pola túa xenerosidade, por vir a este podcast. E vémonos na seguinte. Adeus a todos. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.